O xulgado de Cambados acaba de abrir unha investigación para esclarecer se no finamento dunha interna da residencia de maiores de Ribadumia se produciu un homicidio imprudente. O 10 de agosto de 2017 a muller caeu da súa cama. A enfermeira de garda e dous coidadores volveron a deitala. Unhas 4 horas despois atoparon a manchada de vómito polo que foi derivada ao Hospital do Salnés, onde os equipos sanitarios nada puideron facer por salvala. A familia da afinada interpuxo unha denuncia por homicidio imprudente e o xulgado decretou o inicio das dilixencias que deron comezo este venres coas declaracións da directora do centro e o persoal que atendeu a muller aquela noite. Dende a empresa Geriatros encargada da xestión da residencia afirman que cumpriron o protocolo asistencial. O abogado da familia sinala que tan só había unha enfermeira e 2 xericultores para os 150 residentes que había na residencia naquel momento. Os 3 traballadores do centro recoñecen que tras a caída pasaron unha vez por hora ata 7 da mañá pola habitación da muller e que esta dormía tranquilamente. A muller faleceu 4 días despois do seu ingreso no Hospital do Salnés, onde ingresou clínicamente morta. Debido ás circunstancias, o xulgado autorizou a autopsia que concluiu que a causa do falecemento foi unha hemorraxia, polo que a familia cree que se produxo un homicidio imprudente.